A Consellería de Economía e Industria activa mañá unha nova edición do Plan Renove de Equipos de Climatización, un programa de axudas para a instalación de caldeiras de condensación, equipos de aire acondicionado e bombas de calor, co que se aspira a cambiar no conxunto da comunidade máis de 1.200 equipos por outros máis eficientes. A axuda non poderá superar o 30% do custo total da obra e dependen da potencia do equipo, chegando no caso das caldeiras de condensación ata os 1.320 euros e para os equipos de aire acondicionado e bombas de calor ata os 3.840. Poden beneficiarse destas subvencións as persoas físicas e xurídicas de dereito público ou privado, os propietarios ou titulares con dereitos sobre un inmoble e as comunidades de veciños, sempre que a actuación se realice en vivendas ou edificios do sector terciario que se atopen en Galicia. O plan estará vixente ata o 30 de xuño, podendo os interesados consultar a lista de empresas colaboradoras a través da web do Instituto Enerxético de Galicia. Para obter a axuda, o comprador tense que pôr en contacto cunha destas entidades que reservará os fondos mediante unha aplicación habilitada para isto, tendo despois 60 días para instalar o equipo e cobrar o importe aplicando o desconto da axuda. A través desta campaña que se encadra dentro da aposta estratéxica da Consellería de Economía e Industria polo aforro e a eficiencia enerxética, reducirase o consumo das instalacións térmicas de calefacción, climatización e produción de agua quente sanitaria mediante a sustitución de equipos tradicionais por outros de alta eficiencia enerxética. O programa conta cun orzamento de 900.000 euros, cos cales se mobilizarán alrededor de 3 millóns de euros, acadándose un aforro de enerxía primaria de máis de 143 toneladas equivalentes de petróleo ano, o que supón evitar a emisión de máis de 574 toneladas de CO2 á atmósfera.